Bueno, boas tardes a todos. Terminamos hoxe o ciclo sobre romanización que se foi desenvolvendo ao longo do curso e facémolo cunha intervención excepcional. Esta tarde está connosco Felipe Arias Vilas, que é unha persoa ilustre. Non me vou a poñer a enumerar o seu extraordinario currículum, levaría o seu tempo, pero quero resaltar que é profesor emérito da Universidade de Santiago de Compostela, que foi director do Museo Provincial de Lugo e do Museo do Castro de Viladonga ata a súa xubilación. Viladonga é obra súa. É autor de numerosísimas publicacións, moitas e importantes referentes ao período romano. É membro de múltiples comisións relacionadas con aspectos arqueolóxicos, históricos, en xeral ca cultura. Porque Felipe Arias é unha persoa comprometida co coñecemento dende sempre, así que cando é posible contar con el, pois requíreselle. Teríamos que enumerar, ademais, dúcias de congresos, direccións de cursos, reunións científicas, proxectos, excavacións, bueno, de modo moi particular relacionadas ca arqueoloxía do mundo galaico-romano. Felipe Arias conseguiu ser unha persoa moi respetada no campo da arqueoloxía, pero tamén unha persoa moi querida, porque todo o mundo fala ben de Felipe Arias, todo o mundo escoita. Iso é o que imos a facer esta tarde. Vamos a escoitar e aprender. Hoxe falará de Lucus Augusti, investigación e patrimonio da urbe e o seu territorio. Falará da nosa capital, da capital dos galaicos lucenses. Gracias, Felipe, pola túa xenerosa presencia. Benvido. Ben, o agradecido son eu, non sei se escoita ben, supoño que sí. Vese ben que María é amiga miña, verdad? Cando saes todo o currículum, un ponse a temblar porque non é máis que un ano detrás do outro. Entón, un se dá conta dos anos que vai cumprindo cando dice, Dios, cantas conferencias din. Claro, porque vas cumprindo anos, parvo. Ben, moitas gracias a todos por estar aquí, moitas gracias a UNED. Non é a primeira vez que estou no centro da UNED da Coruña. Para min é un placer, ademais, falar de Lucus Augusti, porque eu decía outro día nunhas xornadas que había sobre a muralla de Lugo en Lugo, que eu nací frente á muralla, entón parece que estaba predestinado a facer algo sobre a muralla. Fixen a tesis de licenciatura sobre a muralla e despois me dediquei a este mundo. Tratarei de resumir en menos dunha hora a importancia de Lucus Augusti, o carácter, os aspectos arqueolóxicos, os aspectos históricos e tamén a súa, digamos, a súa derivación patrimonial, o componente patrimonial que non é menor e que é importante, porque todos saben que o patrimonio é unha fonte máis para construir a historia e non se poden disociar. Empezarei polo principio. Aí ven unha moeda da Caetra, a chamada moeda da Caetra. A Caetra é o escudo circular que aparece nesa acuñación, e a teño aí de entrada porque empezarei falando da fundación de Lucus Augusti. Hai que empezar remontando os inicios. Esta moeda pasa por ser unha acuñación quizáis en Lucus Augusti, ainda que tamén durante un tempo se adxudicou a Mérida, a emérita, Augusta Emérita, e outras cecas posibles, e recolle as armas dos cántabros astures e galaicos que o emperador Augusto consigue someter, consigue dominar entre os anos 29 e 19 antes do cambio de era, antes de Cristo. Por que ten relación con Lugo? Xa digo, porque parece ser, esta é unha teoría bastante asumida por todos os especialistas, que é unha moeda que o Imperio Romano acuña en Lugo para pagar as tropas que están na conquista de todo o noroeste. E isto nos leva a falar, en primeiro lugar, da fundación de Lugo. Cal é a razón da fundación de Lugo e Lugo de que nace? Hai unha cuestión que na bibliografía clásica sempre se decía que Lugo ten inicios
o sea, a súa orixe está nun campamento militar romano da fase de conquista, das chamadas guerras cántabras, porque efectivamente foron máis guerras asturcántabras que galaicas, non? Pero non hai unha confirmación arqueolóxica relevante ou definitiva sobre este aspecto. É posible, é lógico, ademais, que o componente militar romano andivera por Lugo, pola comarca de Lugo, nas guerras de conquista, pero hai outro factor que creo que non é menor, que Lugo, o que hoxe Lugo, que era Lucus Augusti, está rodeado, despois tamén o veremos ao final, por toda unha moi densa rede de castros, é dicir, de poboados fortificados anteriores á conquista, prerromanos, non? E Lugo, Lucus, non é máis que unha latinización, de alguna maneira, da divinidade Lug. Xa o francés Patrick Leroux con Tranois esgrimían a razón de que Lugo nacera non tanto dun campamento romano, ainda que houbera componente militar, sino dun conciliábulum ou dun lugar de culto, unha especie de santuario nunha zona boscosa dedicado ao deus céltico, deus indoeuropeo, céltico común a máis de media Europa, que é o deus Lug. Claro, de Lug a Lucus, que o que significa en latín é bosque sagrado, non hai máis que un paso, e un paso ben pequeno. E o que tamén sabemos é que Augusto non tiña nada de tonto e aproveitou a existencia dese conciliábulo para fundar unha cidade que curiosamente se chamaba Lucus, en referencia a Lug, pero Augusti, é dicir, de Augusto. Ademais, existen razóns estratégicas. Nesa imaxe poden comprobar que Lugo está prácticamente a 100 km da costa cantábrica, prácticamente a 100 km do Golfus, do Portus Magnus Artabrorum, é dicir, da zona das rías de Coruña, Betanzos e Ferrol, a pouco máis de 100 km de Iria Flavia, é dicir, da costa atlántica, a 100 km ou menos das explotacións mineiras de toda a franxa oriental do Caxo de Galicia e da parte asturleonesa. É dicir, Lugo está nunha situación estratégica que nun radio de 100 km controla ou sirve para controlar as explotacións mineiras, o comercio terrestre, o comercio marítimo. É dicir, non é casual que Lugo a incidencia da xeografía pequena. Lugo está nunha penichaira, nun alto, entre dous ríos, o Rato e o Miño, e o importante Miño, pero ademais desa xeografía pequena, hai unha xeografía maior, un territorio maior que explica que Lugo estea, a cidade romana de Lucus, afundaran donde afundaron, non? E esta imaxe é ben explicativa e aparecen ademais tamén as vías, porque, lóxicamente, como ben poden supoñer, Lugo, de seguida, unha vez que se funda a cidade, se convirte nun punto clave das comunicacións. Por aí pasan a vía 19, por aí pasa a vía 20, é un lugar de moitas vías secundarias, porque hai que dicir que normalmente cando os estudiosos estudiamos ou nos referimos ás vías romanas, botamos mando chamado itinerario de Antonino, onde aparecen as tres vías que cruzan o que hoxe Galicia, cruzaban a Galaequia, de Astorga a Braga, a vía 18, 19 e 20. E nos obcecamos con esas tres vías. Esas eran tres vías que ao mellor ni siquiera eran as máis importantes, aínda que sí que o eran, porque hai moitas outras vías, moitos outros camiños romanos transversais, secundarios e de todo tipo, non? E Lugo forma parte desa rede. Schulten, que é un investigador alemán, hai quen di que tamén era espía dos nazis nos seus tempos, foi o primeiro que publicou un plano de Lugo coa muralla e co que ele adxudicaba o trazado campamental, que é ese planiño que ven aí. Isto, visto cos ollos de hoxe, non ten nin pés nin cabeza, porque, lóxicamente, o trazado actual de Lugo non responde ao trazado da urbe romana. O trazado do casco histórico, digamos, da parte interior da muralla de Lugo, é máis ben un trazado medieval. O trazado urbano, a trama urbana en época romana, en época galaico-romana, era algo distinta, como veremos agora, non? E como se pode ver noutro plano,
que é de 1996, donde eu fun anotando durante casi 20 anos os achados que se iban producindo, non? Achados de estruturas, achados numismáticos, achados de epigrafía, de inscricións, restos de cloacas. Despois falaremos máis deste tipo de restos. Pero quero decir con isto que, porque hai xente, persoas na sala que saben a que me refiro, cando en 1986 se fan 3 aparcamentos soterráneos en Lugo, no casco histórico de Lugo, un fora da muralla e 2 dentro da muralla, os titulares na prensa era: se descubre que Lugo era unha cidade romana. Non facía falta facer 3 aparcamentos soterráneos para saber que Lucus Augusti estaba debaixo do Lugo actual, non? Isto fora moi polémico, como ben se acordará Ana Romero, que está entre o público. Porque o que hoxe sabemos, vamos a ir avanzando no coñecemento, é que a cidade altoimperial de Lugo, altoimperial, quer dizer, a cidade que é subseguinte á súa fundación, á súa creación, para entendernos, entre finais do século I antes de Cristo e primeiro despois de Cristo, desde o cambio de era, hasta a segunda metade do século III, é a etapa que chamamos Alto Imperial, Lugo ten unha trama urbana determinada que é a que aquí, non sei se co barratón son capaces de ver por onde eu marco esta liña de puntos, esta liña que non coincide coa muralla, despois volveremos sobre este tema. Este sería o trazado hipotético, posto que si coñecemos cal é o trazado da muralla baixo imperial, da muralla do século III, pero para empezar non sabemos se a muralla alto imperial se a cidade alto imperial tiña algún tipo de muralla. Seguramente sí, seguramente tiña polo menos unha delimitación muraria do núcleo urbano. Pero o descoñecemos. Os arqueólogos, o Servicio Municipal de Arqueoloxía, que corresponde son dos primeiros planos que fixe o Servicio Municipal de Arqueoloxía, entenden que este trazado de puntos, de liñas discontinuas, sería o trazado da urbe alto imperial, o sea, ata o século III, hasta a segunda metade do século III. Aí é onde aparecen a maior parte dos restos, onde aparecen o Cardo e o Decumanos, é dicir, as rúas principais que se cruzan no foro, que se xuntan no foro, toda unha serie de restos de todo tipo, como eu explicaba no plano anterior, aquí xa con máis detalle, e baseándose nas excavacións e nas catas estratigráficas, tanto en terreos públicos como en terreos privados, porque si é verdad, si é certo, que o feito de facer excavacións arqueolóxicas, aparcamentos subterráneos en 1986, levantou tal polvareda, deu lugar a tanta polémica, que as administracións, Concello e Xunta de Galicia, vironse obrigadas a dictar unha ordenanza que obriga a excavar, a facer controles arqueolóxicos ou excavacións en área, incluso nas zonas que son sensibles arqueolóxicamente. E gracias a eso, non hai mal que por ben non veña ou viceversa, se van descubrindo partes do Lucus Augusti, tanto alto imperial como baixo imperial, ademais, lóxicamente, de outras etapas históricas, porque sempre se nos achacaba os arqueólogos de antes que recollíamos os materiais romanos ou prerromanos, pero cando empezaban a aparecer os elementos medievais, parece que os botabas aparte. Isto é medieval. Se salía unha xerra de Talavera, xa prácticamente tirabas con ela. Pois, afortunadamente, a arqueoloxía sabe que hai que documentar ata o século XX, e aí está a arqueoloxía industrial para demostralo. Ben, lóxicamente, cando empezan a aparecer os restos arqueolóxicos, empezan a estar á vista, empezan a ser visibles, sempre chaman a atención os máis importantes. Se un vai a Lugo ou se un colle calquera manexa calquera bibliografía do Lugo, de Lucus Augusti, nos últimos 20 anos aproximadamente, pois verá que aparecen resaltados uns cantos puntos claves.
para empezar, as grandes domos, é dicir, as grandes casas das elites dos señores que mandan en Lucus Augusti. Aparece, por exemplo, a Domus Oceani, da antiga Rúa Batitales, no centro de Lugo, a rúa que vai desde a chamada de Conde Pallares ata a Praza Maior, chamada durante moitos anos en Lugo a calle das Dulcerías, por razóns obvias, donde está a Domus Oceani. Oceani porque aparece un mosaico onde aparece o deus Océanos, que é o que está aí nesa fotografía, e que é un dos puntos, un dos enclaves que se escavou e quedou para coñecemento e disfrute de toda a sociedade. Está debaixo, concretamente, dunha zapatería, e de parte da rúa Batitales, da antiga Rúa Batitales, e que resulta ser unha das grandes domus, como digo, unha dos exemplos mellores, porque ten, como ven aí, unha zona de peristilo, uns mosaicos que xa se coñecían desde 1842, que cando aparece a famosa cabeza do deus Océanos, e, como digo, se converte nun dos puntos de referencia. Pero non debemos deixarnos cegar polas domos. Esta é outra gran domus que tamén algúns coñecerán e que tamén aparece na bibliografía e é outra referencia, a Domus do Mitreo, situada frente á fachada da catedral, entre a catedral e a muralla. É un lugar clave no Lugo antigo e no Lugo medieval e no Lugo moderno incluso. Incluso diría que no Lugo actual turístico. Chaman a Domus do Mitreo porque é unha gran domus, aí ven o plano ali á esquerda, a súa esquerda. Os restos tamén quedaron integrados no que era o vicerrectorado. Digo que era porque o vicerrectorado de Lugo, da USC, se trasladou ao campus, pero aí a universidade a USC ten un edificio e ao lado apareceron estes restos e quedaron musealizados, que fíxose unha musealización complicada, porque ven á esquerda a muralla, ven os restos, a muralla, volveremos sobre este tema, tronzou, expropiou parte da domus anterior ao século III e é coñecida este núcleo precisamente por esa inscripción que ven aí, que é unha inscripción ao deus Mitra, é dicir, ao deus oriental, porque procede de Oriente, do próximo Oriente, o invicto Mitra, inscripción que lle dedica un centurión da Legio Sétima Gémina, que todos saben que tiña a cabeza, a sede central no que hoxe é León, na cidade de Legio Sétima Gémina. Este centurión era o que levaba a Estatio, que era unha especie de núcleo que servía o mismo para recaudar impostos que para controlar administrativamente e militarmente a cidade de Lucus Augusti, para organizar, digamos, desde o punto de vista administrativo e militar, insisto, a cidade de Lugo. Ben, este Marcus Victorinus, que o nome del era un devoto da religión mitraica, que todos saben tamén que ten as súas coincidencias co primeiro cristianismo, e tamén aos seus libertos, o sea, aos seus escravos liberados que vivían con el, que eran unha especie de asistentes del. Pero deixo aquí esta imaxe de momento, porque Lucus Augusti non era solo un sitio onde viviran a xente en domus con mosaicos e con templos privados como sería este de Mitra. A maior parte da poboación vivía en casas normais e correntes, con utilización da mampostería de pizarra, tamén con utilización de materiais perecedeiros, e hoxe sabemos, e algunhas cousas sabémolas desde os tempos de López Cuevillas, hai un artigo de Cuevillas dos anos 50 no Boletín da Comisión de Monumentos que así o explicita, que moitos habitantes de Lucus Augusti vivían en cabanas de tipo castrexo, seguían vivindo no seu tipo de vivenda que coñecían. Non todos podían vivir en domus. A maior parte da poboación vivía donde podía, e donde podía era en casas de pedra, pero tamén en cabanas que estaban tomadas, era o modelo das cabanas castrexas, das cabanas prerromanas que todos temos na
na cabeza. Porque é obvio, que hai de caixón, que temos que pensar que unha parte importante de todo o contorno, de toda a comarca de Lucus Augusti, pasou a vivir na cidade de Lucus Augusti. Outros non. Outros quedaron a vivir nos castros. Volveremos sobre este tema un poquinho máis adiante cando falemos do territorio. Pero hai que ter en conta isto, porque isto hai que trasladalo ao que é o modelo de sociedade e a vida que se levaba en Lucus Augusti. Non todos, cando despois, se queren, falamos do Ars de Lucus, pero cando no Ars de Lucus a xente iba a dicir se disfraza, non, se caracteriza. Coas togas e con toda esa parafernalia, como se todo Lugo, todos os lucenses de Lucus Augusti andiveran con toga. Non. Afortunadamente, despois foi aparecendo, desde que foi medrando o Ars de Lucus, foron aparecendo as poboacións castrexas xa un pouquiño máis, dando a idea do que era a sociedade máis variada, máis diversa de Lucus Augusti. Ao fin e ao cabo, tamén unhas cantas pantallas máis adiante, o explicarei outra vez, ou mellor, Lugo é un reflexo da romanización. Que se entende por romanización? Termo que foi moi discutido, que ainda é discutido, o concepto e o propio termo, non? E ao final todos os sabios se dan a volta e empezan a dicir é mellor decir asimilación, é mellor decir aculturación, é mellor decir hibridación. Ao fin e ao cabo, que queremos decir? Que Roma, o Imperio Romano, non acaba con todo o anterior, que o que se produce é unha asimilación, unha aculturación entre a poboación prerromana, o que quedaba da poboación prerromana, que era moito, e non todos foron axusticiados, non todos morreron no Medulio, non todos foron reclutados para o exército romano, que foron moitos, non todos foron a traballar as minas, que foron moitos, non como escravos, sino como xente peregrina, pero non escravos propiamente. Pero hai unha parte da poboación que é de raíz prerromana. E hai tamén unha aportación romana, lógicamente de magistrados, de militares, de libertos que levan a administración, da consunción de todos eses elementos sae o concepto e o termo de galaico romano, porque o que se produce é, efectivamente, unha aculturación, unha romanización que ao final acaba sendo definitiva, porque se falamos galego e castelán é porque ven do latín. O latín que lle costou impoñerse, ao final se impón, casi coincidindo, decía un profesor meu, casi coincidindo coa cristianización, se produce o final da romanización, non? Ben, a cidade de Lugo, por ver algúns aspectos máis, unha das cousas que se está ben documentada, está bastante ben documentada nos últimos anos, é a utilización da auga, o sea, os servicios públicos dunha cidade, non? Do que unha cidade que é capital dun convento. Todos non nos dixen, pero todos saben que Lugo é a capital do convento xurídico lucense, xunto co Braga é o bracarense e Astorga é o asturicense, non? Xa parece que desde finais, casi desde o momento da conquista, desde o momento da fundación da cidade, existe unha preocupación pola auga, que é unha das primeiras preocupacións que teñen os romanos cando foron unha cidade, que teñen os servicios públicos, unhas rúas, unhas cloacas e unha acometida de auga, non? E incluso auga quente, ainda que pareza mentira. Tiñan maneira de quentala. Teñen un plano de onde se tomou a auga para servir a cidade de Lucos, que non é auga do Miño. Para traela do Miño terían que facer unha conducción de auga, un acueducto, no sentido literal de conducción de auga, de 20 ou 30 kilómetros polo menos para coller a cota, pero resulta que nada, a menos de 2 kilómetros do núcleo de Lugo, do miolo de Lugo, hai uns manantiais que se siguen utilizando hoxe na zona das Pías, o microtopónimo das Pías é ben significativo, para levar a auga, como ven aquí, desde a Caput Aquae, na zona das Pías, na zona, para entender, na zona da Piringalla, da Milagrosa, con unha pendente mínima, pero que dá para que chegue ao Castelo en Aquae do centro da cidade. E hai restos do acueducto, que é o que ven aquí, aínda que a foto que están vendo non é o acueducto romano, sino que é unha reforma
que fai o Bispo Izquierdo en 1756, tiña unha preocupación o Bispo Izquierdo por moitas estruturas urbanas, e unha das cousas que amaña é o acueducto romano, pero durante séculos Lugo estivo vivindo da condución de auga que fixeron os romanos no século I. E ademais, na foto de abaixo ven o resto dunha cloaca, a cloaca máis importante, a cloaca máxima, porque é a que sai pola Porta Miñá, que estivo utilizándose como cloaca hasta tempos recentes, e noutros casos as cloacas se utilizaban para meter as conducións eléctricas. Non tiñan que facer zanxas as empresas eléctricas, a empresa eléctrica, o monopolio. O metían polas conducións romanas. Aí ven un esquema de como sería unha rúa de Lucos Augusti con soportais tan documentados, a calzada e a cloaca, ao alcantarillado, a cloaca por debaixo. Iso está moi ben documentado en varios puntos do trazado urbano de Lugo. Outro aspecto que é importante, porque é importante para estudiar a trama urbana, son as necrópolis. As de incineración ou cremación e as de inhumación ou enterramentos. É importante porque nos permite saber cal é a trama urbana, entre outras cosas, nos permite axudar a saber cal é a trama urbana antoimperial e cal é a trama baixo imperial. Porque é como se a trama urbana, o tecido urbano, se trasladara. Despois volveremos a un plano que explica mellor. O exemplo da necrópole de incineración de San Roque, ao pé da vía 19, que era a vía que saía cara a Astorga, cara a León, aí apareceu unha necrópole de inhumación, de incineración, de cremación, que é esta foto que ven aquí abaixo, ou derribar un edificio que era un mesón do século XIX, de moita soleira, pero que pereceu ante o urbanismo dos anos 70, 80, 90, sobre todo 70 e 80, pero debaixo dese mesón estaba toda unha necrópole que ademais tiña esta outra, vamos chamarlle piscina, ainda que non é exactamente unha piscina, é unha fonte seguramente vinculada con ritos funerarios, con este mascarón que se interpreta como un mascarón da Medusa, da Esfinxe. Bueno, isto é outro, isto hoxe tamén está musealizado no Centro Arqueolóxico de San Roque, pero, como digo, o que nos interesa como documento arqueolóxico é a necrópole de incineración. Noutros sitios aparecen tamén de incineración, pero aparecen tamén de inhumación, enterramentos. Unha parte importante desta necrópole de inhumación, de enterramentos, apareceu xustamente onde querían facer, onde fixeron un dos aparcamentos subterráneos, na chamada Praza da Constitución, frente ao Cárcere Vello, pegado á muralla pola zona sur, onde a empezar a sacar terra para facer o aparcamento, empezaron a aparecer tumbas do século III e IV. E anteriores tamén. A desgracia foi que nunha noite, e non lles digo mal, nunha noite entraron as máquinas e se cargaron a necrópole. Lucos Augusti ten a sorte de ter unha epigrafía, é dicir, unhas inscricións, un conxunto de inscricións que é unha fonte primordial para coñecer, o mundo antigo, para coñecer toda a civilización, tanto grega como romana. Pero no caso concreto, aínda que Lugo sexa unha cidade periférica, sexa unha cidade, unha simple capital de convento xurídico dunha provincia que está no Fisterra, que está, digamos, nos límites do imperio, ten unha colección, ten unha serie de inscricións, de epígrafes, que dan moitísima información, sobre todo, sobre moitos aspectos. Non lles descubro nada, se lles digo que pola epigrafía sabemos dos cultos que se rinden, sabemos das sociedades, sabemos da toponimia, sabemos da onomástica, sabemos de cargos administrativos, sabemos absolutamente de prácticamente calquera cousa que se nos ocurra. A provincia de Lugo, se non recordo mal agora, ten
ten documentadas creo que 140 e algo inscripcións coñecidas, seguramente había moitas máis, pero que estean catalogadas e estudiadas creo que son 140 e tantas. Prácticamente a mitad ou algo máis de Lugo cidade. É unha boa parte delas, casi a maioría, apareceron empregadas, reutilizadas na muralla como material de construcción. O cal quer decir que a muralla utilizou parte dos epitafios, por exemplo, moitos epitafios das necrópolis que tronzou ou que deixou fora, moitas inscripcións que tiñan un carácter público, como esta que ven aquí, esta que ven a que marco aquí á dereita, que é a famosa inscripción dun liberto, é dicir, dun liberto imperial, para entendernos, un empregado imperial chamado Saturnino, que nesa inscripción nos dá conta do seu currículum. E como nos marca o seu currículum? Citando as divinidades, os cultos, por donde el foi pasando, non? Entón aparece Venus, Venere Victrix, África e Caleste, Celeste de África, estivo destinado en África, Fulgícero de Augusta Emérita, estivo destinado en Emérita, e acaba en Lucus Augusti. E en Lucus Augusti, na inscripción acaba et laribus calequiarum, dicir, para quedar ben cos deuses do país, dice, este é o meu currículum, dedico a inscripción a Celeste, a Venus, a Frugífero, a Saturno. Pero como está en Lugo, dedica a inscripción tamén aos lares das Galaequias. As Galaequias son a Galicia asturicense, a Galicia bracarense e a Galicia lucense. Hai moitos outros detalles que aparecen nas inscripcións, ainda que temos que ser conscientes, un pouco na liña do que decía hai un rato, que o hábito epigráfico era minoritario en Lucus Augusti. Hai moitas inscripcións, pero a poboación non tiña o hábito epigráfico que tiñan, por exemplo, en Itálica ou en Tárraco, ou xa non digamos en zonas de Italia ou en Roma mesmo, ou noutras grandes capitais do Imperio Romano. Lugo non deixa de ser unha cidade provincial. E o hábito epigráfico era menor, existía, pero era menor. E era minoritario, porque facer unha inscripción non era gratis. Había que pagar a un señor que diseñara, para entendernos, a inscripción, e a un lapicida que gravara en pedra a inscripción. A veces as gravaba con certa maestría e a veces facía unhas chapuzas que me poden creer que son enormes, non? Porque destas como cando escribíamos nas pizarras e chegábamos ao final da liña non nos collía a palabra, entón xuntamos todas as letras e as abreviamos, non? Hai varios exemplos deso en toda a Galaequia, non? Pero non todo o mundo podía pagarse un epitafio en pedra, seguramente a maior parte, sabémolo, tanto das urnas de incineración como as das tumbas de inhumación estaban marcadas cunha pedra ou de mala maneira, non tiñan todas un epitafio. E ademais hai outra cuestión que temos que ter en conta, e esta reflexión debo a un profesor meu, Alberto Balil, que me fixo no cementerio de Santa Eulalia de Bóveda. As inscripcións están en latín, pero erraríamos se pensamos que toda a xente que dedica unha inscripción falaba latín. Me decía este profesor meu, á vista do cementerio de Santa Eulalia de Bóveda, decía, pero él era un home mediterráneo de Barcelona, formado en Roma, decía, eu estou mirando los epitafios, están todos en castellano, pero aquí en este pueblo todos hablan gallego. A diglosia tiña 2000 anos, ten 2000 anos. Por eso digo que faríamos mal pensar que unha persoa, un lucense que dedica unha inscripción en latín, tiña o latín como lengua materna. E logo hai outra cuestión que tamén incide nesa asimilación, nesa aculturación que agora se chamaríamos sincretismo religioso. E é que a mellor un señor que ten os tres nomes, os trianómina romano, o nomen, o prenomen, o nome e o cognomen, lle dedica unha inscripción a unha divinidade indígena, a Navia, ou a Verore, ou a Bandoe. E ao revés, un señor que se chama Calius Julius Hispanus, perdón, un señor que se chama Caelio Cadroiolo, lle dedica unha inscripción a Xúpiter, ou a Neptuno, ou a Minerva.
ese sincretismo tamén é un signo tamén de asimilación e aculturación, aínda que, como todos saben, é moito máis difícil entrar na cabeza e na ideoloxía dos que nos precederon, porque a cultura material é relativamente fácil de estudar, é relativamente fácil de coñecer, pero entrar na mente dos que tiñan esa cultura material tamén nos pode levar a moitos erros, non? Un señor que utilizaba terra sigilata, como digo eu, os domingos, non quer decir que estivera romanizado mentalmente, estaría romanizado materialmente, porque comprou unha taza de terra sigilata nun dina de Lugo, nun mercado de Lugo, pero eso non quer decir que a súa mente, a súa mentalidade estivera romanizada como si bebera na taza de terra sigilata, que é a cerámica romana por excelencia. Ben, imos avanzando. Un momento, imos ver. A inflexión en Lucus Augusti prodúcese, como non podía ser de outra maneira, dado o seu carácter monumental, coa construción da muralla. A muralla é unha fortificación urbana, como hai outra no Imperio Romano, debidas a un momento decía este profesor meu, de amenaza exterior e inquietude interna, un momento chamado de crise, por si parece que a crise do século III non era tan crítica como nos vendían na bibliografía clásica, pero sí é certo que os puntos claves da organización territorial do imperio, e concretamente na Hispania, na Península Ibérica, o que era as vías que protexían a Annona, o comercio, toda a metade norte, desde Fisterra hasta Tarragona, hasta Girona, porque Girona ten unhas murallas da mesma época que as de Lugo, toda esa zona era unha defensa, o que se chama unha defensa en profundidade, non unha defensa só de limes, non unha defensa de fronteira, como a que había no Rin, que cando se empeza a romper o Imperio Romano pola presión dos chamados bárbaros, a liña do Rin, o que se organiza é unha defensa en profundidade, defensa por zonas, por territorios, e a ese esquema é o que responden todo este tipo de fortificacións urbanas dos sitios claves. No caso do noroeste, Astorga, León, Xixón, que é un enclave comercial importante, Braga e Lugo como capitales de conventos, etc. Entón, a muralla, que se fai entre o 265 e o 310, é dicir, na última parte, nos últimos tercios, nas últimas décadas do século III, que é cando se construye tamén a muralla de Aureliano en Roma, cambia a trama urbana, cambia o trazado da cidade. Volvemos ter aquí, marcado polo ratón, volvemos ter aquí a liña discontinua, a ver se aquí está, da cidade alto imperial, da cidade anterior á muralla, e vemos que a muralla corta, por exemplo, na zona sur, zonas habitadas e zonas ademais onde hai domos e é unha zona de certa densidade de ocupación. Mentres que polo lado norte, se aquí acaba a cidade alto imperial, a muralla se fai pasar por zonas que hai 40 anos nos parecían baldías, nos parecían baleiras. Por que a muralla incluye dentro do seu perímetro zonas que non teñen prácticamente restos estruturais, que non teñen, que serían zonas de campos ou de cultivo, Hoxe sabemos máis. Hoxe sabemos, porque as excavacións continúan, que esta parte é onde estaban os fornos alfareiros de Lucus Augusti. E os fornos alfareiros de Lucus Augusti colocaban mercancía hasta Mérida, colocaban mercancía hasta o centro da meseta, colocaban mercancía, o sea, cerámica, en media Hispania. Por lo tanto, interesaba aos que cando fixeron a muralla, dixeron non podemos deixar fora da zona protegida o que está dando de comer a unha parte da poboación lucense. En cambio, por esta parte, pola parte sur, quizáis por razóns estratégicas de defensa, razóns poliorcéticas que se chama, pois cortaron a cidade. A Domus do Mitreo, vían antes que foi cortada pola muralla, foi expropiada e cortada pola muralla nun momento
en que o Mitreo xa non estaba en funcionamento, porque o Mitreo acaba, parece que o funcionamento do Mitreo acabaría no 235, 240 e a muralla se faría a partir do 260, 270. A cidade, como ven, se foi completando. A parte da muralla, que tampouco, agora incidirei algo nela, pero tampouco demasiado, porque é o elemento máis coñecido, máis estudado e repetido. Hoxe coñecemos as zonas de necrópole. Aquí había unha necrópole de inhumación e por eso sabemos que a cidade Alto Imperial acababa aquí, porque a necrópole de incineración tiña que estar fora da cidade. Os romanos saben que tiña como regla de ouro que tiñan que respetar que os mortos tiñan que estar fora da cidade, ao lado da cidade, ao lado das vías de comunicación, pero fora da cidade, non? Se teñen na cabeza a Vía Apia, xa teñen o esquema, non? Os grandes mausoleos da Vía Apia están fora do núcleo de Roma, pero están ao lado de Roma. En Lugo pasaba igual. Aquí estaba a necrópole, unha das necrópolis de cremación, de incineración, fora da cidade Alta Imperial, pero cando se construía a muralla, as necrópolis pasan a estar fora da muralla. Aquí o que se protexía, como decía, eran fundamentalmente, polo que sabemos hoxe, os fornos alfareiro. E a cidade, pois, bueno, os cárdines e os decumanos se ve que se complementa, xa non hai un esquema sinxelo, sino que se complementa con moitas rúas que se cruzan, rúas que teñen as súas cloacas, rúas que teñen os seus soportais, rúas que deixan no medio o que son as ínsulas, é dicir, as mazás de casas, os barrios que pouco a pouco se foron descubrindo e se van descubrindo. O que pasa que, bueno, ahora, como saben, a arqueoloxía urbana vai a menos porque a promoción inmobiliaria vai a menos, entón se fan menos catas, se fan menos excavacións, pero con todo os datos siguen aparecendo, ás veces con contagotas e ás veces con achados sorprendentes, pero están aí. Xa digo, non vou insistir demasiado na muralla, este sería o esquema dos elementos principais. A muralla tiña 2 pisos, como todas as murallas, como a de Girona, como a de Barcelona, como a de León, con 2 pisos nas torres. Ademais, as torres semicirculares son moi propias do estilo, digamos, do estilo lesionario, non tanto de outros modelos, sino do estilo lesionario. Hoxe nos queda estes 2 ventanais que son a imaxe de Lugo, ventanais que se conservan gracias a un arquitecto e enxeñeiro do século XIX, don Alejo Andrade Yáñez, que, con motivo das guerras carlistas, que foi cando máis se utilizaron, por certo, as murallas romanas de Lugo, se preocupou de que quedaran, se conservaran estes 2 grandes arcos, estes 2 grandes ventanais, que en 1850, nun grabado do semanario pintoresco español, aparecen así, non? Nunha zona, non esta zona precisamente, sino do outro lado da muralla. Sabemos que as torres eran así. A muralla conserva o seu trazado íntegro, por eso é patrimonio da humanidade, é dicir, o seu trazado é completo e o seu trazado romano é completo, aínda que, lóxicamente, recibiu reformas en época medieval e, sobre todo, no século XIX. Decía que é, con motivo das guerras carlistas, é probablemente cando máis utilización militar tivo, con independencia de que en época medieval se fixeran, as torres serviran de castelos ou serviran de fortalezas, nas liortas medievais, entre a nobleza laica e o señorío episcopal, porque Lugo foi cidade de señorío episcopal ata o século XVIII, casi XIX. A muralla na zona da Mosqueira, esta torre ven sendo esta, estaba debaixo xa das casas, estaba debaixo do cárcere episcopal, do cárcere do bispado. Entón, en 1837 se fai un bastión, que este bastión que ven aquí reflexado neste plano, este bastión angular, que é o que todos teñen na cabeza que está frente á estación de autobuses, para entendernos, que efectivamente é algo que se sae do modelo das murallas cos seus cubos semicirculares, coas súas torres semicirculares. Este bastión é de 1837 e faise, xa digo, con motivo das guerras carlistas. O plano está no Arquivo Histórico Militar. Empezamos a ver derivacións patrimoniais, a deriva patrimonial. Lóxicamente, Lugo
o Lucus Augusti está debaixo do Lugo actual. E van, como ven, van aparecendo restos, ás veces de moita entidade, algunhas veces de restos de carácter público, outras veces restos de carácter privado, de edificacións privadas ou de servicios privados, e con moitísimo material, a parte da epigrafía que xa citamos, poden imaginarse a cantidad de achados, a cantidad de patrimonio arqueolóxico moble, é dicir, de achados de todo tipo, metálicos, cerámicos, absolutamente de todo tipo, que hai en Lugo, pues desde prácticamente recollidos desde época, iba a decir medieval, non, empezan a recollerse restos do século XVI e XVII, xa hai documentos que falan de recollida de restos e de documentación de restos, pero claro, lóxicamente, sobre todo no século XIX e no XX, é cando se produce un amoreamento de restos impresionante. Restos que foron, algúns se perderon, algúns quedaron in situ, e outros foron pasando ao Museo Provincial primeiro, o Museo Provincial créase en 1932, pero hai un precedente co Museo Diocesano, o Catedralicio Diocesano, ou en todo caso dependente da Igrexa. Parte deses fondos pasaron despois ao Museo Provincial e despois foron aparecendo novas instalacións como esta sala Porta Miñá, que utiliza o antigo matadeiro, que é a que ven aí, a parte exterior e a parte inferior, pero ali en Lugo seguimos pendentes de crear, de ter o Museo da Romanización, que non sería só o Museo de Lucus Augusti, sino un museo que explicaría o proceso da romanización, desde esa aculturación co mundo castrexo hasta a transición ao mundo suevo, que iría no cuartel de San Fernando, que que ven aquí, que marco aquí, e que é este cartel que fixe un componente dunha das unidades que participan no Ar de Lucus, que desgraciadamente morreu hai un par de anos, e que nos deixou esta herdanza do muro do Museo da Romanización aínda por facer no antigo cuartel de San Fernando. Para ir acabando, falaba antes da situación topográfica de Lugo. Aí a teñen en plano, non? Aquí está o río Miño, aquí está a vaguada do río Rato, do regato, non é máis un regato, pero bueno, o caso é que favorece a creación a formación xeolóxica dunha penichaira aquí, que é onde se crea Lugo, non? Como dicía antes, é unha situación estratégica en canto a xeografía menor, en canto a microxeografía, non? Importante con todo o territorio maior, é dicir, esa ubicación dentro do noroeste, non? Pero é importante tamén esta ubicación porque explica o trazado das vías, porque nos leva a importancia de outros elementos que non están no núcleo urbano, pero que forman parte de Lucus Augusti e formaron parte de Lucus Augusti casi desde o momento da súa fundación, da súa creación, posto que están documentados xa no século I, a finais do século I, antes do cambio de era, no século I despois de Cristo, non? Que a ponte romana, a ponte que vemos é, sobre todo, de traza medieval e do século XIX, que no século XIX sufre unha reforma bastante grande, pero que debaixo aí teñen unha foto, están os piares da ponte romana, perfectamente documentada, non? E a 100 metros da ponte, o balneario, as termas, os balnea romanos, todos saben que unha cidade romana se non ten termas, e un romano sin termas non era romano nin era nada. Non podía presumir nin siquiera de humano, non? Se non podía utilizar unhas termas. As termas non eran só un lugar de baño, sino un lugar de relación social, un lugar de confraternización e un lugar de conchaveo político, non? Eso sabémoslo desde Roma hasta Lugo, pasando por Tarragona. Aquí están abaixo os restos do que, ainda que se discute, hai que non discute, que sería o apoditerium, é dicir, o vestuario, a zona de vestuarios das termas romanas de Lugo, dos balneas de Lugo, que están incluídas dentro do actual balneario, do balneario que sigue funcionando e moi ben. Aquí teñen os restos que son de época romana integrados no conxunto do balneario que tivo moita vida xa no século XIX e que sigue tendo vida no XX. Seguimos un pouco máis alá, se cruzamos o río, se cruzamos o Rato, se cruzamos o Miño, se nos vamos á comarca
vemos a importancia do territorio lucense. Este mapa, que débese a Adrián Folgueira, un arqueólogo novo, novo no sentido de edade lucense, se preocupou de cartografiar xacementos romanos, castros, entre aspas, romanizados materialmente, é dicir, que sabemos que hai unha ocupación en época galaico-romana, outros que non, que sabemos que se abandonan despois da conquista. Sempre se decía, ou sempre se di, que un elemento para saber se un castro foi ocupado en época galaico-romana son as estructuras. Non é tanto que nos aparezan unhas moedas ou que nos aparezan unhas cerámicas de época romana. O importante é fundamental, por exemplo, que nos aparezan estructuras dun teito de tellas, tégulas e ímbrides, porque iso quer dicir que hai unhas estructuras que se crean, que se fan en época galaico-romana. O teito prerromano é sempre de palla. O teito de tella sabemos que é unha introducción romana, que antes non existe. Entón, un castro que teña tégulas e ímbrices, ou tégulas ou ímbrices, sabemos que tivo unha ocupación de hábitat, de que a xente vivía ali en época galaico-romana, en época despois da conquista. Este mapa nos deixa ver que a influencia de Lupus Augusti excede, lóxicamente, os límites da súa muralla, os límites da súa contorna próxima. É o que chama o territorium. Para os romanos o territorio era tan importante como núcleo, como a URSS, é dicir, como núcleo urbano, porque, entre as cosas, por unhas razóns económicas. O cobro de impostos non era só para os que vivían na cidade, era tamén para os que vivían fora da cidade. E a Roma lle interesou sempre ter moi organizado o territorio. Incluso, en algúns sitios, en Braga, por exemplo, en Braga Augusta, poden documentar unha parte do que se chama a centuriación, que é unha especie de concentración parcelaria que sai fora das cidades, de organización do espacio en parcelas, en cuadrículas, que lle sirven a Roma para ter organizado o territorio, sobre todo, insisto, con fins económicos, non só de control administrativo, senón de control económico. En Lugo, por desgracia, non temos documentada ninguna centuriación, polo menos que saibamos neste momento, pero en Braga sí teñen esa sorte, pero que sí está claro é que ao redor de Lugo, e nese mapa se ve, hai toda unha serie de establecementos, de lugares de ocupación e de habitación que dependen de Lugo. Un deles, o Castro de Viladonga. O Castro de Viladonga, que eu teño que citar aquí, claro, é un castro que se ocupa, ten ocupación, hoxe as excavacións que se siguen facendo, sabemos que no século III ou II, antes do cambio de era, xa vive xente en Viladonga. Pero a ocupación principal está a partir do século II e III despois de Cristo, despois do cambio de era. Chega hasta o século V, é dicir, hasta prácticamente o reino suevo, hasta a época suébica, chega a ocupación no Castro de Viladonga. Pero o significativo é que o material tardío, o material que ten unha cronoloxía tardía do Castro de Viladonga, é idéntico ao material tardío que aparece en Lugo. É dicir, os habitantes do Castro de Viladonga do século III ou IV iban facer a compra en Lugo, ou os comerciantes itinerantes que iban a Lugo, iban tamén ao Castro de Viladonga a colocar as súas cerámicas, os seus vidros, os seus adornos de bronce, etcétera, etcétera. O Castro de Viladonga non é un castro singular. Este castro singular, como outros castros de toda a Galaequia, o que fan é acoller poboación de outros castriños ou de outros castros menores, máis pequenos seguramente, ou non seguramente, nos casos está comprobado, se abandonan e a poboación se concentra en castros máis grandes, nos castros máis importantes. Eso tamén lle interesa a Roma, porque en vez de andar por castro cobrando impostos, sabe que os cobra todos por xunto no Castro de Viladonga. A parte, como digo, dos restos estruturais que nos marcan claramente que o Castro de Viladonga chega ata o século V. Outros enclaves do territorio de Lugo son os que están alrededor da vía 19, é dicir, da vía que vai de Lugo a Iria Flavia, é dicir, a costa atlántica, con Iria Flavia como, ao lado de Padrón, como núcleo principal
principal probablemente desa zona, ou sin probablemente, non? E nesa zona aparece pois, as estelas funerarias tardías como esta da Dai, a famosa estela decrecente cunha familia que ademais tin que é céltica supertamárica. É dicir, esta familia é de filiación céltica, non todos eran celtas, pero así había familia de filiación céltica, supertamárica, da comarca por riba do Tambre. É dicir, é unha familia de filiación indígena, pero ven que na estela están coa súa toga e cunha apariencia de familia romana. Outro exemplo de aculturación de asimilación do hábito epigráfico, neste caso funerario, a 20 kilómetros de Lugo, da cidade de Lugo. E logo o monumento de Bóveda, o coñecido monumento de Santa Eulalia de Bóveda, que, bueno, cada persoa que vai ali ten unha explicación e ten unha teoría, entón non lles vou dar a miña, porque así quedan vostedes libres para facer a explicación para dar a explicación que queiran. O epílogo necesario é o mundo paleocristián e o mundo suevo, porque, lóxicamente, non hai unha cesura. O Lugo galaico-romano sobrevive materialmente, sobrevive mentalmente, diría eu, nos séculos posteriores. Incluso ata a chamada repoboación do bispo do Ario, que se produce no século VIII, sobre todo, non? En la que está en discusión se realmente hubo repoboación ou non, non? Pero, bueno, pasa por ser o bispo repoboador. O do Ario era africano e sería un dos bispos africanos que desde a África do Norte, desde a zona de Mauritania, pasan a Hispania para cristianizala, non? Un deles, o do Ario, chega a Lugo. O certo é que o Lugo galaico-romano tardío empata bastante ben co Lugo paleocristián. Hai elementos paleocristiáns, é dicir, da enxada que dan fe de que o cristianismo xa chegou ao Fisterra, como podía ser esta famosa piscina da Plaza Santa María, que hoxe está musealizada tamén, aínda que se discute se é unha piscina paleocristián ou se é unha piscina de unhas termas privadas. Parece ser que, polo tipo de decoración, e ten estudios xa antigos de Acuña Castro Viejo, parece ser máis ben un elemento paleocristián. Aquí teñen a musealización. E logo elementos xa da época suevo-visigótica, porque, como digo, non se produce unha cesura. Idacio, hai que ter moito cuidado con Idacio, porque Idacio nos conta moitas cousas, pero Idacio é o representante da aristocracia, das elites galaico-romanas. Entonces, para Idacio, os suevos son o demo. Entón, os pon moi mal, porque, claro, é unha desgracia para él. Ele é bispo de Chaves e él representa o mundo galaico-romano. E incluso nos di que os galaicos se refuxian nos castela tutiora, é dicir, nos castros mellor defendidos. Podía ser, por exemplo, Viladonga, que ten habitación no século V. Todos saben que os suevos chegan ao noroeste no 410, 411. Se implantan aquí e crean aquí o primeiro reino independente do Imperio Romano desde Occidente. É o primeiro reino do Occidente que existe, o reino suevo da Galaequia, non? Pero, ainda que están aquí no 410, Idacio e outros nos din que ata o mediados do século V non se fan coa cidade de Lugo, con a famosa Pascua do 460, non? Pero hai datos un pouco inconexos, porque parece ser que según Idacio, a entrada sueva é moi violenta, pero a hora da verdad non están documentadas destruccións na muralla, non está, como decían, como se comentaba unha vez nun coloquio, os suevos entraron pola porta sin problema ningún. O que se fan co poder da cidade no 460 porque derrocan o rector, que é a denominación que emprega Idacio, e se fan eles coa cidade. Pero non, insisto, que non se produce esa idea peliculeira que temos da invasión dos bárbaros, esa idea hollywoodiana de os bárbaros entrando no Imperio Romano todos a cabalo matando todo o que encontra por diante. Naturalmente que hubo episodios violentos, non? En toda a historia hai episodios violentos, e cando chegaron os romanos o medulio tamén existiu, pero non foi a única solución. E a única solución dos bárbaros non foi tampouco entrar a saco en todas as cidades, non? Hai unha
unha nova asimilación, unha nova aculturación, porque senón a historia sería simplemente unha sucesión de etapas onde a seguinte etapa pasa a coitelo a etapa anterior e elimina todo o anterior. Sabemos que a historia non funciona así e tampouco funciona así no caso de Lugo nin no caso da Galaequia. Ben, recoméndolles que vayan a Lugo a visitar a Ruta Romana e esta sería a reconstrucción unha das reconstruccións que fixe o Servicio Arqueolóxico o Servicio de Arqueoloxía Municipal xa na época da muralla, onde a parte sur xa está amortizada. Lóxicamente, hoxe que se abusa, digo se abusa porque non só se usa os modelos digitais e a chamada inteligencia artificial, ás veces préstase a, se me permiten a expresión, moitos desbarres, porque procuramos facer as cousas pois eso, con moito didactismo, explicando moi ben, con moitos modelos creados a escala e moita reconstrucción virtual, pero ás veces un ve cada reconstrucción virtual que bueno, sería mellor non vela. Bueno, Lucos non arden, como ven, Lugo permanece. Moitas gracias pola súa atención e se hai algunha pregunta, se a podemos responder, estou a súa disposición. Me queden calados porque é seguro que non todo quedou moi claro. Creo que hai unha intervención, porque quise por visitar Santa Eulalia de Bóveda e está pechado. Que pensa? Que se pensa Santa Eulalia? Santa Eulalia de Bóveda é un monumento con moi mala sorte. Santa Eulalia de Bóveda descubre en 1914 un paisano dali, da aldea, que sabía que debaixo da igrexa había algo. Non exactamente debaixo da igrexa, senón pegado á igrexa por debaixo, había algo porque ele entraba por un furado e veía que ali había unhas pinturas e había uns ocos. Eso en 1914, pero oficialmente non se descubre hasta 1926 que toda a comitiva de autoridades da Comisión de Monumentos fai un desplázase a Santa Eulalia de Bóveda e descúbrese Santa Eulalia de Bóveda. Claro, para descubrir Santa Eulalia de Bóveda, que estaba ali soterrada, que se lles ocurre? Romper o teito, entrar pola bóveda, co cal se cargaron boa parte do teito onde estaban parte das pinturas. É dicir, o descubrimento xa foi, tivo mala fortuna, pois se se descubre hoxe, non se nos ocurriría entrar pola bóveda, non? Faríase de outra maneira. E logo, ademais, tivo unha vida azarosa, porque todas as intervencións que ali se fixeron, e as primeiras así de certa entidade as fixo Chamosolamas, pois deron lugar a descubrir, por exemplo, a piscina, a chamada piscina, non? O estanque central, deron lugar a aparición de columnas, deron lugar a que se pudera recompoñer un pouco a estrutura do edificio, aparte de descubrir as pinturas. Pero claro, unhas pinturas murais nun sitio húmedo en Galicia ten, diría un médico, moi mal pronóstico. E efectivamente, as pinturas sempre sufriron moito. Pero é curioso porque os xeólogos e os restauradores e os biólogos e os expertos en pintura mural din que as pinturas murales de Santa Eulalia de Bóveda cando máis sufren é cando están secas, non cando está a piscina ou cando hai humedad, sino cando están secas, que é cando realmente estoupan, cando realmente sufren, non? Entón, tivo sempre uns problemas de conservación e de restauración, porque os criterios de restauración, como todos saben, varían co paso do tempo. Non é mesmo a restauración nos anos 50 con a restauración en 2025. Entón, agora volve a estar cerrado, despois nunha enésima, non restauración, porque agora o que están facendo realmente é un control. O enésimo control termohigrométrico, para ver se hai que deixar algunha ventilación, se non convén a ventilación. Houve unha intervención nos anos finais dos 70, comezos dos 80, que foi a máis decisiva para mal, porque se lle puxo unha especie de cuberta por riba que o que fixo foi aumentar a condensación. Ademais, fixeron as canalizacións exteriores que romperon as canalizacións orixinais,
ainda que, bueno, despois se puideron reconstruir. O sea, o que sabemos é que, aparte dese mal pronóstico, sempre ten Bóveda, agora está cerrado por eso, porque teñen 6 meses para controlar, xa digo, por enésima vez as condicións de temperatura, humedade, ventilación e demais, pero tamén hai máis estudios que antes, non? Enrique Montenegro fixe unha tese doutoral recentemente e o dá como un mausoleo funerario, que é unha das funcións que xa apuntaba Helmut Schlum, un arqueólogo alemán, nos anos, a pouco de descubrirse, en 1927, Schlum publica un artigo en alemán, en Alemania, e unha da primeira hipótese que lanza é que é un mausoleo funerario, fundamentalmente. Despois se pasou a considerar un ninfeo, un lugar de culto ás ninfas, un lugar vinculado a algunha vila romana, algunha mansión romana da zona. Hai unha outra opinión recente de experta en arqueoloxía e arquitectura que o vincula máis coa arte prerrománica asturiana posterior do século VII, VIII, IX, porque si é certo que as pinturas son moi parecidas ás pinturas de Santullano dos Prados, por exemplo, pero se xa decía Schlum, e Magín Berenguer, pero é porque as pinturas asturianas o que fai é coller modelos romanos, claramente. Entón é lógico que haxe parecido, pero non porque as pinturas de Bóveda sexan asturianas. Bueno, hai un debate aí, non? Pero o que está claro é que hai varias fases en Santa Eulalia de Bóveda. As primeiras fases son romanas, alto imperial ou, en todo caso, baixo imperial seguro. As pinturas serían baixo imperiais do século IV, quizáis, IV, V. Despois se produce unha cristianización en época prerrománica, anterior ao románico. Hai unha iglesia románica porque hai algúns elementos románicos. E no século XVIII iso queda tapado e se fai a iglesia da parroquia de Santa Eulalia de Bóveda. Pero xa digo, se Santa Eulalia de Bóveda se descubre hoxe, en vez de descubrirse oficialmente en 1926, pois a mellor sabíamos máis de Bóveda do que sabemos hoxe. E iso que hoxe sabemos bastante máis que en 1926, cando aquela comitiva, é moi curiosa a foto, ademais, da comitiva en 1926, porque están todos nunha foto, e está a parte laica da Comisión de Monumentos nun lado da foto e a parte da diocese dos curas noutra parte da foto. Todos na visita oficial, xa digo, 1926, a Santa Eulalia de Bóveda. De todas formas, cando remate esa fase de control, o monumento está cerrado. Bueno, o monumento está cerrado, iba a decir, ahora está cerrado a calicanto, está pechado. Pero non te creas que estaba moi aberto cando non estaba nesa fase. Por qué? Porque durante moito tempo, pero moitos anos, Bóveda abría de luz a venres de 8 a 3. Son horario de oficina. Como pasa en moitos monumentos, como pasou, ou como pasa, bueno, agora me parece que están en vías de arreglalo, nas Pallozas do Cebreiro, de luz a venres de 8 a 3. Pois é un sinsentido, claro. É preferible que o persoal traballe os fins de semana e non traballe pola semana, porque estes sitios fundamentalmente se visitan os fines de semana. Se queremos que a xente, a maior parte da xente os coñeza, debían de abrir todos os días menos o luz, que cando cerran todos os monumentos en todo o mundo e os museos en todo o mundo, non en casi todo o mundo. Quero dicir que a visita a Bóveda non sempre foi fácil, non? Hai que ter en conta, ademais, que Bóveda hasta os anos 80 tiña un mal acceso. Iso tamén tivo que ver con ese aire un pouco esotérico que sempre se atribuía a Bóveda. De feito, nas primeiras publicacións se lle chama o subtertemplo, como se estivera enterrado, non? O templo soterrado de Bóveda. Non estaba soterrado. Bóveda construírse nunha especie de vaganta, de valgada, de vaguada, de pequena vaguada que hai ali. O que pasa é que ao paso da carretera, da estrada, que hoxe pasei por diante, nos dan a idea de que eso está medio enterrado. Non está medio enterrado, o que está elevado é a carretera, que é distinto, porque as casas dos lados tamén están máis baixas, non? Entonces, si estaba nun sitio onde había auga, e o que fixeron cando o construíron foi drenar esa auga, a facer unhas arquetas e unhas canalizacións para que esa auga non molestara a construcción do edificio e o uso do edificio. Ali, por eso, había unha piscina. A piscina estaba a auga perfectamente regulada. Xa non vamos a entrar en se a auga teña propiedades. Nos chega con que a xente pensara que teña propiedades.
Con eso é suficiente para que a xente tivera ali algún tipo de culto ou de utilización, non? Pero é un sitio onde a utilización da auga era corriente, era normal, e o que se fixo foi drenala. Pero, ademais, me parece que Bóveda está a 14 kilómetros, antes xa digo, era complicadísimo chegar, e dicir, bueno, unha cousa, se ten atribuído que, por exemplo, que é a tumba de Prisciliano, que os priscilianistas o levan a un lugar apartado para enterrar. Bóveda estaba ao pé da Vía 19 e era, como quen di, un lugar de paso, un lugar que se vía desde a Vía 19 e que todo o mundo coñecía, non era un sitio mistérico, misterioso e apartado, non? Estaba ao pé da Vía 19. Estaba e está ao pé da Vía 19. De outra serie de castros que operaban na cidade de Lugo, tendo en conta a importancia do castro. Cal era a relación, se había unha relación xerárquica entre eses castros na cidade de Lugo? Ten unha característica de ser unha cidade centralmente militar e política, non? Seguramente era unha relación de dependencia. O sea, os que vivían en Viladonga estaban perfectamente controlados polas autoridades de Lucus Augusti en todo momento, desde as primeiras ocupacións, é dicir, desde a conquista, desde os primeiros anos da conquista hasta o século V, porque ali cobran impostos e ali organizan o territorio e ali controlan o comercio. Roma non fai as vías porque dice vamos a comunicarnos. Roma fai as vías para uso militar e para uso comercial e para uso administrativo e económico, non? Entón, probablemente a relación de dependencia, o que pasa é que non sabemos en que consistía ese grado de dependencia, non? O sea, que tiñan que pagar, que tiñan que render as autoridades militares e administrativas de Lucus Augusti os que vivían no castro de Viladonga. Eso, digamos, como modelo xeral para Viladonga ou para outros castros. Pero despois hai outro modelo nos castros que teñen unha ocupación moi tardía, século terceiro, cuarto e quinto, pero sobre todo cuarto e quinto, e é que, como di Idacio, hai os castros, tutiora, os castros mellor defendidos, se converten coa chegada dos suevos nos lugares de refuxio dos galaicos. E isto hai que poñero tamén en relación, creo eu, e o defendín hai anos, coas grandes mansións, coas grandes vilas rurais de época romana, de época galaico-romana. É dicir, todos saben que ademais das cidades, na época galaico-romana non todo o mundo vivía nas cidades, nin só nas cidades e nos castros. Había os vici, que eran as aldeas de entón, había os arredores dos campamentos, había as mansións viarias e había as vilae, é dicir, as grandes mansións rurais ou costeiras, por exemplo, no caso de Centroña sería, en Pontedeume sería unha mansión costeiro, a de Noville, grandes casas, grandes domus, grandes ou medianas domus dos grandes señores que tiñan xa unha poboación servil dependente deles, dos grandes señores, digamos, para entendernos nada máis, un proto-feudalismo, solo para entendernos. Porque hai castros importantes que están sempre moi cerca de algunha vila importante, de algunha mansión importante. No caso de Viladonga, a vila de Doncide. A vila de Doncide, que está en liña recta aproximadamente a 3-4 kilómetros de Viladonga, ten restos de mosaico, restos de hipocausto, é dicir, é unha vila, unha gran mansión rural das de libro, vamos, non? O propio microtopónimo Doncide probablemente procede dun Dulquitius, non? Según Nicandro Ares e según outros autores, non? E é posible que eses grandes señores e a poboación que tiñan dependentes deles utilizaran os castros, os últimos castros, os últimos refuxios castrexos, os utilizaran precisamente como eso, como refuxio, como lugar de habitación e para
explotar o territorio, non? Porque estas vilas tiñan unha parte rústica, unha parte de explotación do territorio que tiña xente que as traballaba e que é posible, hasta probable en algúns casos, que viviran nos castros, non? Que viviran nesas... Despois xa pasan a vivir máis nos Vic e logo xa nas vilas medievais, que é outra cousa, non? A vila medieval é distinta dunha vila romana, non? En tamaño e en carácter, en caracterización, non? Non sei se respondín a pregunta máis ou menos. Ben, pois, entón... Pues entonces, para la próxima vez terminamos el ciclo, pero el próximo año pues, esperamos que tengamos más, ¿verdad? Gracias a todos también, los que han estado casi todos los días, ¿verdad? Todos los días online y bueno, para muchísimas gracias. Gracias a vos, moitas gracias.